50 veces que por qué sigo queriéndote, que porque sigo pensando que eres tú quien me hará feliz. Si no me aportas nada, no te importo nada, lo único que piensas es en ti. No me creo que no aparecieras en aquel concierto. No me creo tenerte tan cerca y a la vez tan lejos. No me creo que no seas capaz de echarme de menos esa facilidad para tachar recuerdos, que no te gusten los besos. No me creo que seas tan cobarde y no cumplas promesas, que me hayas anulado, desaparecieras, que esté llorando por ti. Mañana al salir el sol se habrá borrado para siempre del colchón tu olor, que 80 son las veces que al día me acuerdo de ti, la misma que recuerdo que te tengo que olvidar. Nosa magnífica presentadora Elena Montero Trillo. Un forte aplauso pa ela. Gracias. Boas tardes a todos e a todo. Espero que sean moi boas para vos. Bueno, hoxe estamos aquí con un novo programa chamado yo casi non sei se pero bueno, esto non o quería dicir, pero estes magníficos aplausos que acabo de recibir son da miña terra, da Coruña. Un forte aplauso para eles. Bueno, despois desta interrupción quería decirvos que o día 25 deste mes, venres cadra, estaremos aquí. Non é normal que esteamos, normalmente estamos os sábados, como ahora, pero temos que estar porque é o día da violencia de xénero. E queríamos estar cun un programa moi especial. Se o queredes ver, xa sabedes, 25, o día 25 ás 3. Bueno, hoxe estamos aquí cun novo caso chamado, que se chama a nosa víctima de hoxe, Juana. Juana foi asesinada polo seu marido. Aparte de ser asesinada, non vos lo quería adiantar, pero que senón deixovos con moita intriga. Foi crucificada. Bueno, volvemos despois dos anuncios, non vos movades. Este verán viaxa a China con un desconto de 200 euros coa compañía Iberia. Estes magníficos anuncios vamos a seguir como os deixamos. Eu díxovos que Juana morreu crucificada. Pois sí, señores, morreu crucificada. Así, crucificada como digo. Ela, un día, o seu marido pegoulles dous golpes na cara, fíxolle un corte aquí, bueno, ela foi no denunciar. E como non, as autoridades deste país, xa sabedes como son. Orden de alexamiento e pa casa. Pero bueno, que se vai facer? Estes detalles contaremos, como dixen, no día 25. Ela, aparte deso, ela viu, despois de 2 semanas, viu que el viña con ramos, osos, chocolates, cortaba hierba na casa, limpiáballe o estanque que tiñan un río alí ao lado da casa, limpiáballo, porque ese río era deles, non era de nada. Entonces, ela deixou non volver a pasar, díxolle que dame igual a orden de alexamiento, vamos a intentar. Estuve 2 meses ben. Para min foi super raro, porque normalmente as parellas así volven, pois o home dura ben 2 días e despois mata. Pero non, este durou 2 meses. Pero un día Juana foi á compra e viu que o seu marido estaba besándose con outra. Entonces el chegou á casa e Juana tamén e replicoulle todo. Entonces ela empezou a discusión. El seguiulle, despois el cansouse, empezoulle a dar golpes, acuchillouna, e non con eso lle bastou de acuchillala, crucificouna. Sí, señores, crucificouna. A min non me parece normal. Eu vou dicir unha cousa. Nos programas que levamos feitos, creo que é o programa que máis triste me parece, porque crucificar a unha persona, eso non é ter corazón, non é ser persoa. Pero bueno, como eu solo me dixeron esto, tal, eu quería vos dicir que temos unha boa noticia. Chamamos a policía, informámonos do caso, e Laura conseguiu ir, que deixaran ir a donde a mataron. Bueno, e déixovos que reflexionedes deste caso. E no siguiente programa veremos a Laura. Bueno, reflexionade. Hasta logo!